O sector bovino está vivindo momentos complicados pola enfermidade hemorráxica epizootica, unha enfermidade que afecta a rumiantes e que se transmite a través da picadura dun mosquito. As secuelas poden ser graves e se non se detecta pronto pode causar a morte do animal. As altas temperaturas están favorecendo un aumento alarmante dos casos. Ourense é a provincia máis afectada. Nos levamos meses advertindo de este posible aumento de casos, que ao subir as temperaturas podía causar graves infeccións e, lamentablemente, neste caso, pois tivemos razón. Por que os casos son maioritariamente en Ourense? Pois os que vivimos aquí o sabemos e é por as altas temperaturas que nós sufrimos. Os vectores que transmiten esta enfermidade, que por certo non é transmitible ás persoas, únicamente a rumiantes, e neste caso, pois, repito, só están afectados gando vacún e estamos vendo tamén que na fauna salvaxe os corzos están sendo afectados, pero non nin en cabras nin en ovellas. Entendemos que as ovellas por a súa lá non están sendo afectadas e as cabras, pois nestes momentos non sabemos cal é a súa causa, non? A data do venres pasado a Xunta tiña rexistrados 200 casos. Desde entón estánse multiplicando. Na comarca de Allariz Maceda teñen neste momento máis de 100 casos abertos. Que moitas gandeiras non tiñan constancia de como detectar esta enfermidade e estamos nun período onde realmente as gandeiras están no período de recollida de erva e con estos pastos maravillosos que a choiva nos deixou nos últimos meses estaban pois moi tranquilos, non? Porque o gando ten auga, ten erva e aunque ti vaias a ver bueno, pois estabas máis tranquilo e recollendo esa erva que nestes momentos se está dificultando a súa recollida porque o que teñen que facer é estar atentos aos animais cada día, porque en cada día están saltando máis e tes que estar moi enriba dos animais para poder detectar calquera dos síntomas, non? Porque avanza dunha forma moi rápida. Que se están encontrando as gandeiras nestes momentos? O ser unha enfermidade de declaración obligatoria, ti vas á Oficina Agraria Comarcal na que pertenezcas e o protocolo manda que teñen que sangrar os animais. Teñen que sacarlle sangre aos animais e esta ten que ser analizada. Que pasa con isto? Non hai veterinarios suficientes nestes momentos para poder facer este traballo. Co cal, as gandeiras teñen que recurrir aos seus veterinarios clínicos, co cual pagar para isto, para poder analizar os seus animais se teñen realmente esa enfermidade ou se trata de outra cousa, non? Sobre todo, ser analizados os animais que máis síntomas teñen por se en algún momento estes animais poden fallecer e nestes momentos é a única indemnización que poden recurrir as gandeiras neste país na Galiza. Por iso urxen a colaboración dos veterinarios da Deputación de Ourense e do SEAGA e alertan sobre a imposibilidade de atopar repelentes e insecticidas como medida preventiva. Piden un plan de acción preventivo e creen que a vacina que chega hoxe será efectiva para a campaña que ven.